Entón estamos xustamente na parte do proxecto que é a xénese, no cal hai, ten que haber moita entrega e ten que haber moito derroche de enerxía para que a cousa poida botar a andar. Isto é uma encomenda de um festival que existe há 18 anos no Porto. Esse festival chama-se Jazz no Parque e é organizado pelo Museu de Serralves. E, digamos, o que faz o programa, o que escolhe os grupos, é que me fez este desafio de fazer uma homenagem 50 anos depois. Un proxecto que tiña como fin, como meta, rendir un tributo a un dos grandísimos anos na produción discográfica do jazz, como é o ano 1959. Entón, a idea do proxecto era coller material orixinal destes traballos, digamos que recontextualizado, adaptalos aos tempos en certa maneira, facer esa homenaxe 50 anos despois, introducindo certos elementos que mudaron na música de jazz nos últimos 50 anos. Todos os músicos que estão aqui nesta formação têm um conhecimento e uma escola, digamos, do jazz, digamos, a partir do bebop, digamos assim, para cá, do jazz moderno, Coltrane, Miles Davis, Cannonball, Duke Ellington, tudo isso. Eu a primeira persoa coa que quería contar se no proxecto íbamos a abordar a música de John Coltrane era a Jesús Santandreu, que eu creo que é un dos maiores especialistas en John Coltrane deste planeta, falando en plata. Despois queríamos contar con varios saxofonistas altos, o caso de Perico Sambeat, que é un dos mellores altistas tamén que hai na escena jazzística actual a nivel internacional, e o xoven talento pero impresionante maneira de tocar e improvisar de Ben Van Gelder, saxofonista de Holanda, pero que está vivindo en Nova York desde fai un tempo. No caso da trompeta, Avishai Cohen, que é da escena neoyorquina, pero el é original de Israel. E na sección rítmica está Carlos Barreto ao contrabaixo, que digamos que xunto con Mario Barreiros conforman seguramente baixo o meu criterio, a sección rítmica portuguesa máis sólida que hai hoxe en día. Nós somos os chamados músicos de jazz moderno, por isso também não somos assim tão diferentes como isso. Portanto, é uma linguagem universal. Digamos que a produción nace co propósito de seguir uns meses activa. É dicir, gravar un disco despois destes dous concertos, meterse xa, digamos que no fregado que supón ter a banda consolidada, o disco grabado, despois misturas do disco, masterización do disco, editar a produción discográfica, e despois vén a parte, quizás a parte máis de recoller os froitos en formato de concertos. É un disco aínda para ser un CD que aínda para sair este ano, em outubro, e provavelmente não está confirmado pela discográfica Universal em Espanha e em Portugal. Portanto, a ver se quem gostar poderá adquiri-lo novembro, dezembro, pela altura do Natal, e poderá comprar para si e para oferecer também. É um projeto meu, que eu arrisco sozinho, e temos tido bastante apoio, algum apoio, digamos assim, do Museu de Serralves, porque pelo facto de ser um estreno, não é? Uma estreia no Porto. E este local que representa? Pois representa, eu creo que a historia viva do que está sendo o xurdir realmente forte do jazz en Galiza nestes momentos. É dicir, é un local que vai para 30 anos de historia, viviu os últimos 10 anos o facer de músicos moi xóvenes que teñen ese interese en que o jazz sexa unha chama en Galiza que sigue viva e que está viva e que no futuro seguramente vai dar moitos máis froitos. Estamos alterando os temas rítmicamente, estamos alterando os temas armónicamente, estamos facendo certas cousas que precisan de ensaio, precisan de unha entrega e dunha paixón por parte de todos os músicos, e eu desde logo non teño máis que agradecerlles esa entrega e esa paixón que estamos compartindo estes días.